Bueno, boas tardes. Imos comezar esta nova sesión dos LUNS do Ateneo, retomando o ciclo da Federación de Ateneos de Galicia que iniciamos o curso pasado e que leva por nome Rompendo as barreiras do localismo. Se lembrades, tratábase de deixar atrás os localismos e recoñecer cada cidade dende outra, cada Atenea dende outro Ateneo. Porque, tal como dicíamos entón, cada Ateneo, cada cidade ten a súa historia e a súa situación que emana da propia evolución e por iso é importante ir máis alá de localismos e ser quen de miralas no seu propio ser, sen necesidade de entrar en competencias, senón nun proceso de recoñecemento e respeto mutuo, dándolle valor ao que cada unha delas representa. Os Ateneos queremos traballar con esta finalidade poñendo en valor todas e cada unha das nosas localidades, ao tempo que as recoñecemos todas. Entón, o ano pasado tivemos a Manolo Bragado aquí falando de Vigo, en Santiago, Xerardo Estévez falando de Santiago en Pontevedra, Guillermo Llorca falando de Ferrol en Ourense, Bieito Iglesias falou de Ourense en Vigo e hoxe vainos falar de Ourense en Santiago. Pois ben, estamos aquí para que Bieito fale de Ourense en Santiago. Quixo chamarlle a súa conferencia O Ouro de Ourense, o título dun dos seus libros, no que nos leva da man polos camiños da cidade, mentres nos engaiola coa historia, a arte, a literatura, anécdotas e personaxes que son un gran coñecedor de historia na que se licenciou e de literatura do que dou clase ou que ensinou ao longo da súa carreira podería chegarnos. Outras veces, a cidade de Ourense aparece como escenario das súas historias que toman vida na súa narrativa, unha narrativa na que a novela negra ten un papel fundamental con inspectores que se repiten igual que os escenarios. Bieito cumpre coa terra de orixe na ambientación das obras, na linguaxe, das mellores da nosa literatura. Hai un mes ou algo así presentouse un dos seus libros e xustamente Paulino, a persona que o presentaba, estívonos falando de como era a linguaxe de Bieito. Unha cousa realmente, el decía que era o patriarca, neste momento o patriarca da linguaxe, no sentido de que tiña o léxico máis rico e a estrutura, a sintaxe galega máis perfecta. Polo tanto, é un luxo poder contar con el. El cumpre coa terra de orixe na ambientación das obras, como decía, tamén nesa linguaxe, e atacando pode nas editoras, porque estes últimos libros estáos editando con Aira, unha editorial de Ourense, unha editorial nova, e moi interesante. Se alguén fala de ourensanía, debería ter como primeiro referente altamente positivo a este autor, cun verbo envexable. E aínda que el vive en Santiago dende hai tempo, formando parte da imaxe da cidade, non se pode negar que de Ourense, das persoas que máis e mellor poden falar desta cidade. Pois ben, el coñecémolo como profesor, como escritor, como traductor das novelas de Conan Doyle o galego, con Sherlock Holmes, lémolo en galego gracias a el. E é moi de Ourense sin deixar de ser de Santiago, non? Igual que as Burgas, e aí nos sitúa continuamente. Decía que é un escritor recoñecido, moi recoñecido, ten premios, incluso ten un premio de literatura infantil, o premio Merlín, con A Noite das Cabras do Aire, ten premios de xornalismo da Asociación de Escritores en Lingua Galega e tamén o Roberto Blanco Torres de xornalismo e o premio de novela García Barros e tamén o de narrativa breve Modesto Figueiredo e Manuel Burguía, dous premios tamén en narrativa breve. E, bueno, pois xa nada máis damoslle a benvida a Bieito e escoitámoslo con toda a atención que nos cabe. Vale, Bieito, moitísimas grazas por estar aquí. Gracias a ti. Efectivamente, a mí chamaronme inicialmente para falar de Ourense en Vigo, que pasa que falar de Ourense en Vigo é un acto, un evento endogámico, porque o 90% dos vigueses son originarios de Ourense, entón, pois, ali, a verdade que non sorprendín demasiado a xente con ninguna noticia sobre Ourense, porque a ourensanía, pois, é para ben e para mal, porque hai que dicir que hasta hai pouco había 80.000 vigueses da cidade, nados na provincia de Ourense, que é moita xente, algúns ilustres como o Horacio Gómez, o expresidente do Celta, o compañeiro Soto, etc., que foi alcalde socialista, pero tamén hai que dicir que os ourensanos
padecen, como todas as xentes que van desposuídas ou culturalmente ou que hai prexuicios sobre elas, tamén padeceron certo racismo vigués porque éramos os que nos anos 60 fomos ás paias de Samil a veranear, non? Os que inauguramos o costume de veranear, porque ata ese momento a xente iba aos baños, non? Entón, pois, pasamos en Vigo por ser unha especie de montunos, non? De individuos agrestes e tal, e, ademais, en todo este tipo de racismo soe haber unha combinación tamén de envexa, porque resulta que unha parte da burguesía viguesa tamén era ourensana. Entón, claro, a cuestión era estes tipos que son do monte, encima fanse ricos aquí en Vigo, non? Entón, claro, todo isto provocaba certo malestar, por eso digo que falar de Ourense en Vigo é un asunto delicado, non? Hai pouco tempo veo aquí a falar de Vigo Bragado, e non lle preguntei, porque quedeime cunha dúbida, precisamente falando de ourensanos vigueses ilustres, que referido ao alcalde Manuel Soto, porque Manuel Soto, despois, cando fale do Ourense festivo, que a páxina festiva de Ourense é fundamental, porque é unha cidade, ou somos unha provincia, que desempeñamos dentro do imaginario colectivo galego o papel que desempeñan os andaluces en España, etc. É dicir, que somos, digamos, os encargados de manter acesa a antorcha da frivolidade, non? Entón, por eso digo que me quedou gana de preguntarlle por un asunto que para min é fundamental, aínda que, por suposto, non ten ningún interese político nin urbanístico, que é que, según teño entendido, nos anos 60 había unha orquesta en Ourense que eran os Irmáns Cudeiro, tamén coñecido como os Pichís, famosos porque acompañaban nas salas de festas da Bilbaína, do Paseo, etc., artistas famosas como Lola Flores, etc., que iban ali. Estes señores tiñan unha orquesta e creo que Soto, antes de ser vigués, cando era ourensano, creo que foi vocalista desta orquesta e que triunfou cantando Caprice Finit. Pero, bueno, deixo aí porque igual é unha historia apócrifa, non? O caso é que vamos a empezar co tema da ponte, porque, claro, todos os ourensanos, cando empezamos a entender algo, non? As nosas nais ou pais, pois, intentan reforzar a nosa autoestima cunha frase que di: tres cousas hai en Ourense que non as hai en España, o Santo Cristo e a ponte e as burgas fervendo auga. Entón, este é un dos tres emblemas tripartitos, digamos, que compoñen o orgullo de Ourense. Efectivamente, é unha ponte que, como di Florentino Cuevillas, é romana nos seus fundamentos, é medieval nos seus arcos, e é moi século XIX nos seus beirís e apartadeiros, porque realmente é unha ponte que de romana o único que ten é unha parte pequena dunha cepa por o lado de Ourense, centro, digamos, non? Todo o demais son reformas posteriores. Iso sí, é unha ponte que representa a lenda dos séculos en Ourense, porque aí sucederon cousas importantísimas. Por poñer un exemplo, houve unha batalla entre o conde de Lancaster, Xoán de Gante, cando ocupou Galicia, porque como estaba casado con Constanza, filla de Pedro I o Cruel, ou o Xusticeiro, según queiramos chamarle dunha maneira ou doutra, dependendo se eran amigos ou enemigos, pois ele pensaba que era o dono ou que lle correspondía ao trono de Castela e empezou por invadir Galicia, que invadiu nunha semana sin ninguna resistencia. Pero as tropas do bispo de Ourense sí que opuxeron un amago de resistencia sobre esta ponte, así que aí estivo o duque de Lancaster loitando co bispo de Ourense. Despois falaremos do bispo de Ourense, que son unha institución fundamental naquela cidade, para ben e para mal, non? Ben, esta ponte realmente pois era, na época romana, un ramal do que apartaba desde da vía da Zoito que iba de Braga a Astorga para o convento lucense, porque a Galicia daquela época, incluso antes de haber a provincia da Galequia, xa había, dentro da Tarraconense, había tres conventos en Galicia: o convento bracarense, capital Braga; o convento asturicense, capital Astorga; e o convento lucense, capital Lugo. E entón, a Ourense naceu, en realidade, porque quedaba nun cruce de camiños, quedaba cerca da ruta que vai de Brácara Augusta de Braga, Astúrica Augusta, Astorga, nun ramal da vía da Zoito, que era a principal vía romana en Galicia, e despois tamén daí apartaba un ramal que viña para o norte,
seguindo o que hoxe sería o Camiño de Santiago, pero antes deso apartaba para Lugo, que era a cidade máis importante, era a capital do convento lucense. Eu, por exemplo, que nací na Chavasqueira, digamos que estou na raya entre o convento lucense e o bracarense, porque o río Miño era fronterizo, así que non sei, hai días que me sinto bracarense e hai outros días que me sinto lucense, non? Pero, bueno, si estou orgulloso de ter nado nesta ponte, porque sempre digo, porque nacín aí onde as termas da Chavasqueira, unhas centenares de metros da ponte que estamos falando aquí, e entón, sempre me acordo dun poema, duns versos de Pero da Ponte, dun trovador medieval, que di dona do corpo delgado en forte ponte eu fun nado, non? Pois eu tamén fun nado casi nunha ponte, efectivamente, que aí está, ainda se pode ver. Bueno, o certo é que a cidade de Ourense non naceu aquí, no río. De feito, viviu moitos anos de costas ao río, e onde naceu foi na Burga, que veremos posteriormente, porque había unhas aguas caldas, non? E entón os romanos, Ourense tiñalle dous motivos para que tuvera certo interés. Unha, a que estaba nun cruce de camiños, e outra, pois eran as caldas, non? Que eran fundamentales para un pobo tan bañés, porque hai que decir que en ourensano non se di bañista, dice bañés, é unha palabra que é casi francesa, non? Bueno, entón, esta é o corazón, digamos, de Ourense, é a Burga, e o que pasa é que Ourense é unha cidade itinerante, naceu aquí, ou na Burga, e despois botou a andar nun momento dado, no século XIX, cando se fixo a estrada Villacastín-Vigo, entón botou a andar cara ao río, non? E entón, esa rúa Villacastín-Vigo atravesaba a Ponte Romana e continuaba para Vigo. E deu lugar a unha arteria fundamental no século XIX, que despois veremos algunhas arquitecturas dai, que é a Rúa do Progreso, que é un nome precisamente que evoca o século XIX, casi resume esa palabra a mentalidade do século XIX. Pero todos os ourensanos, cando nos acercamos á Burga, exclamamos Civi Romanus sum, son cidadán de Roma, porque efectivamente a cidade de Ourense naceu cun nome de Aurea, que hai moita xente que cree que ten que ver co ouro, porque efectivamente nesta época había ouro na contorna, por exemplo, no río Miño, que viña xa do Sil, había placeres, había areas auríferas. Ata o século XIX houbo aureanas no Sil, mulleres que peneiraban como no oeste as areas para sacar as pebides de ouro, pero, bueno, realmente a palabra, o topónimo ourense, parece ser que significa auga ou río, e que ven dunha palabra paleoeuropea e non ten nada que ver co ouro. Pero eu, de todas maneiras, cando escribín un libro, utilicei o título de O ouro de Ourense, porque Borges, falando do Oriente, dice, la palabra Oriente contiene el oro. E digo, pois a palabra Ourense, xa non digamos, non? Entón, bueno, aínda que o ouro de Ourense non ten nada que ver co ouro do río, que xa desapareceu hai moitos séculos, e ademais, foi un empregado para maior gloria do Imperio Romano e non tanto dos locais, pero o ouro de Ourense reside naturalmente en outras cousas, nos edificios, nos artistas, nos monumentos, etc. Entón, sí que hai un ouro de Ourense, pero non é xa o do río, non? Bueno, o río, de todas maneiras, a pesar de que Ourense viviu de costas ao río durante moito tempo, unha cidade que atravesa un curso de auga importante como é o Miño, pois eso ten sempre unha influencia enorme, non? Por exemplo, ao pé do río de Ourense hai unha concentración de lendas impresionante, porque hai desde unha boca do inferno, que hai augas abaixo de Ourense, hai unhas augas negras que se chama o Puzo Maimón, que é unha versión do Averno, que é unha boca do inferno que hai nun lago próximo a Nápoles, non? Hai moitos lugares do mundo en que se di que hai unha entrada ao inferno. En Ourense é o Pozo Maimón, pero débese a que é un lugar maldito, porque no curso dos conflitos entre o Concello, que o Concello xa existe en Ourense do século XII, e os nobres eclesiásticos ou laicos, pois alá por a Idade Media, tivo lugar un atentado ao pé do río, no que morreu o bispo Francisco Afonso, que iba paseado por os seus acólitos nun palanquín, un palanquín é unhas andas por o pé do río, e uns enemigos do partido, digamos, non antieclesiástico, pois deronlle a volta ao palanquín
e afogou o bispo no río, e desde ese momento toda a zona do río esa é maldito, e incluso se te bañas ali hai xente que escoita aínda os laios do bispo desde o século XV, non? Pero toda esa zona está chea de asuntos non só históricos como este, sino prehistóricos. Por exemplo, hai unha no río Miño, ao seu paso por Ourense, na zona da Longos, un pouco aguas abaixo, hai un tema, unha recreación do tema de Pegaso e as ninfas, dun tema grego, e é que ali hai unha ninfa que se chama Ana Manana, que lle sai ao encontro os pasaxeiros, os paseantes que pasan por ali, e sábese dun caso tremendo que foi un señor que viña da Sega de Castela e encontrouse con esta Manana e a muller non lle dixo que era unha ninfa, dixolle que era unha muller famenta que tiña fame e tal, e se podía ir á casa e traerlle un osanaco de pan, pero exixiulle que o pan fose que tivese 4 pitorros, 4 puntas, non? Que fose un pan de 4 puntas ou ben alternativamente un queixo tamén de 4 puntas, non? O home chegou á casa e como se compadeceu, dixolle a muller, bueno, vamos cocer un pan raro, porque o pan centeo que se facía en Ourense non era nin as pezas de cea, non teñen 4 puntas, pero fixo un pan de 4 puntas e ademais en pan trigo, un pan branco, e volveu a andar a Manana e entregoulle o pan, pero polo camiño tamén o home tiña fame e tentou no dema a comer un dos cornellos. Entón, cando lle entregou o pan, só tiña 3 pitorros, o pan converteuse automáticamente nun cabalo branco, nun Pegaso sin alas, porque se tuvera alas non había problema, pero nun Pegaso sin alas, nun cabalo coxo, e entón Ana Manana indignouse, aínda que disimulou, pero quedou frustradísima, porque, claro, a paixón das ninfas, a pesar de que a misoxinia histórica fai que nos dicionarios aparezca a definición de ninfómana como unha viciosa do erotismo, en realidad a paixón das ninfas era viaxar. Era sobre todo viaxeiras, o que lle gustaba era montar a cabalo de Pegaso e marchar por o mundo adiante. Esta paixón das ninfas é unha paixón non só de Ana Manana, sino de todos os ourensanos, porque a inmensa maioría dos ourensanos, como sabedes, marchamos de Ourense. É dicir, que a forma máis ourensana de ser ourensán é marchar de Ourense. Padecemos todos dunha cousa que se chama dromomanía, que consiste na manía de salir correndo do lugar onde estás, non? Bueno, esta Ana Manana tamén quería salir no cabalo, pero a ver que era un cabalo coxo, indignouse e entón deulle un cinto para a muller de regalo, para a muller do Seitor, pero é un regalo envenenado porque o home foi co cinto e tuvo menos mal que lle pegou o sono, deitouse a dormir e atouno alrededor dun árbore e inmediatamente o cinto converteuse nunha cinta de lume, nunha lingua de lume que queimou e chamuscou o árbore. É dicir, que esta Ana Manana, cuidado, que é unha señora vengativa, sobre todo se non lle compre o gusto de marchar de Ourense, que é a esencia do asunto. O río foi tamén un motivo gastronómico, porque antes dos encoros, antes dos anos 70, cando se fixo o de Castelo de Miño e o da Frieira, os de aguas abaixo de Ourense, pois xa deixou de subir o anguión, que é como se chama en Ourense as angulas. No mes de abril subían o anguión, e o anguión eran millóns de angulas. De feito, o río branqueaba, levaba faixas brancas. Entonces, esas anguías distribuíanse por todos os regueiros e ríos pequenos e afluentes do Miño, e eran unha fonte gastronómica, ademais moi fácil de capturar, porque as anguías o que se facía era, quedaban despois, cando volvían outra vez ao océano, pois algunhas delas quedaban atrapadas en charcos, etc., e entón pescábase da seguinte maneira: baldeabas cun caldeiro a auga, e entón as anguías saían dos buratos e pillábase camado, non? Entón, que andía as anguías di os peixes pequeniños que non teñen ni nome en Ourense, son peixes, sin máis, pero que eran a tapa característica que había nos chilotes, que é como se di en ourensano, chiringuito, do pé do río, nos anos 60. Había pescos que se dedicaban profesionalmente a pescar e a ofrecer os viños co peixe, non? O viño é un asunto central tamén na gastronomía de Ourense. Non é así todo, ou é así xa de Idade Media ou quizáis de antes, porque fixadevos que, por exemplo, no Códice Calistino, que é do século XII, o viaxeiro, cando chega ao cebreiro, di, bueno, aquí, a partir de aquí, desaparece o pan, trigo, e desaparece o viño. Pero, eso sí, hai moito pan centeo e moita sidra. Sin embargo,
Iso quere dicir que Galicia, posiblemente, polo menos Coruña e Lugo, e gran parte de Galicia, pois igual que toda o arco atlántico de Europa, igual que Normandía, o País Vasco, Asturias, Suecia, pois tomaba sidra, non? Pero, cuidado, que en Ourense, no século XIII, un pouco posterior ao Códice Calistino, Alfonso X Sabio, nunha das cantigas, fala do bon viño de Ourense. E refires ao viño da cidade, porque ao tempo non había provincia. Por lo tanto, é moi probable que os ourensanos fósemos unha excepción a paixón, a sidra, que era o que dominaba en toda Galicia, e probablemente fósemos, digamos, dados ao viño desde os albores da historia. O cal tamén ten que ver co que falaba antes da tendencia á frivolidade e ao humorismo que é típico da localidade. Tan típico que Blanco Amor di que lo propiamente orensano es no permanecer mucho tiempo en la gravedad. Descansemos, pues, digo, home. Esta é a definición de ourensanía, realmente, de Blanco Amor. E digo isto porque hai xente que pensa que todo isto, que non ser grave ou non ser serio, é un defecto, non? Pero, bueno, en realidad o que se trata é de non ser solemne, que isto é o que quería dicir Blanco Amor. E por iso, vou facer un inciso contemporáneo, por iso non me creo moito unha frase que dixo o meu paisano e compañero de instituto, aquí teño outro compañero que é Guede, pero que estuvo, este coincidiu, pero veu máis, era máis novo, veu despois que Feijóo, Alberto, non? Que dixo que cando mandaron a León os pais interno, que o que lle dixo o pai, ou a nai, xa non me lembro moi ben, é sé serio e piensa en los demás. Isto, para un orensano, parece moi raro, porque un orensano que teña un fillo serio é unha desgracia terrible. Porque realmente o ideal dos orensanos é a celebridade, que a palabra célebre en orensano non significa famoso, senón ocorrente. Entón, por eso me extraña moito que ningún pai... Outra cousa que lle dixera ser calcado, que calcado é ser formal, pero ser serio... Creo que non, isto non acabo de velo claro. Pero, bueno, os que non son de Ourense non poden facer esta crítica como a fago eu con máis conhecemento de causa. Bueno, seguimos cas Burgas. Aí temos unha ara votiva na que aparece Calpurnia Habana a Evoso, que é unha señora romana do século II despois de Cristo, que é a primeira orensana que coñecemos, non? Xa se ve que nesta época había unha integración entre a cultura romana e a indígena, porque o prenome Calpurnia é totalmente romano, é a muller do César, e, sin embargo, o nome e o cognome, a Evana e a Evoso, pois son indígenas. E Evoso é incluso alusivo a unha tribu da provincia orensana, que ni sequera era da cidade. Esta muller acude a ofrecer unha ara votiva ás ninfas da Burga, porque tuvo un soño no que lle anuncian que vai curar dunha doenza, non? Entonces, trátase dun culto ancestral que temos aí. A parte as Burgas históricamente eran, por un lado, o refuxio dos malandros, que en orensano se chamaban os graxos da Burga, é dicir, os suravidas, os ragazzi di vita, que chaman en italiano, non? Os perdidos, non? E tamén era un lugar onde iban as prostitutas, porque o barrio de Perdulario estaba ao lado, e de feito hai unha virxe nunha furna que era as flores, a quen atendía a virxe eran naturalmente as prostitutas, que tiña sempre flores frescas. Bueno, digamos que a Burga tiña tamén outros usos menos trascendentes, como por exemplo era axudar a pelar os polos, non? Porque levabas unha galiña e metíala na auga fervendo e xa case lle caía a pluma. Ou lavar os callos, cando veu a moda madrileña dos callos, etc. É dicir, que realmente ata agora que se convertiron nun reclamo turístico e que foron obxecto dunha urbanización feita por o arquitecto César Portela, e que vemos que hai unha piscina na que incluso se pode bañar sempre que teña a impodicia de bañarse no medio do tráfico urbano, que a mí resulta un pouco incómodo, non? Porque pasa unha moto, pasa un coche, tal. Pero, bueno, se te queres bañar aí no medio de Ourense, pois, digamos que seres exhibicionista como Anita Ekberg, a de la Dolce Vita, non? Pois podes facer o mesmo que fixo ela na Fontana de Trevi, pero no medio de Ourense, ali na Burga, non? Vamos a avanzar un pouco, a ver, bueno, aquí pasamos, seguimos na cidade romana,
porque o edificio que temos aquí á dereita, que é o actual Museo Arqueolóxico, e que foi o Pazo Episcopal desde o século XII ata o ano 1952, en realidad, ainda que é un pazo románico do século XII, con un envoltorio barroco, a fachada é barroca, pero originalmente era un pretorio romano, non? E foi tamén residencia sueva porque Ourense, nas postrimerías do Reino Suevo, foi capital do reino, non? Entón estamos na cidade romano-sueva, o que pasa é que logo temos a escalinata que nos leva a Santa María Madre, que é un templo do século XVIII, é unha ocurrencia malfadada do bispo Siuri, porque o que fixo foi derrubar un anterior do século XII do bispo Pedronio, que desa maneira privounos, como di Otero Pedrallo, de ver a alba de gloria, a gloria do Evanxelio en Ourense, a alba do Evanxelio en Ourense, perdón. Entón, esta igrexa románica de Deronio estaba feita sobre outra anterior sueva, dedicada posiblemente non a Santa María, senón a San Martiño, como está dedicado a San Martiño tamén a catedral actual, que é unha cousa rara, porque a maioría das catedrais están dedicadas á Virxe, non? A excepción orensana ven de que un rei suevo, Carriarico, pois tiña un fillo enfermo, e entonces, como a personalidade religiosa máis importante do reino suevo era Martiño Dumiense, pois este recomendoulle que o ofrecera un santo tocayo del, a San Martiño de Tours, non? E entón, como en agradecemento pola curación do fillo, pois fixe un templo dedicado a San Martiño. Tanto San Martiño de Tours como San Martiño Dumiense, que foi o xefe religioso realmente do reino suevo, pois eran ambos húngaros, eran procedentes da provincia romana da Panonia. É dicir, que son naquela época o Reino Suevo de Galicia curiosamente estaba moi ligado ao Oriente, moi ligado primeiro ao Imperio Romano e despois durante os suevos ao Imperio Bizantino, frente ao resto de España que era arriana e polo tanto herexe. Digamos que o Reino Suevo de Galicia era un portaviós, diríamos, en términos estratégico, en términos modernos, do Imperio Bizantino. Éramos os que estábamos aquí defendendo a ortodoxia cristiana no medio dun océano de herexes. Bueno, por suposto, este húngaro, Panonio, Martiño Dumiense, pois era moi hostil aos ritos religiosos tradicionais de Galicia, populares. De feito, escribeu un libro que é De Correctione Rusticorum, onde condena todas as herexías dos rústicos galegos, que os labregos, como en todas partes, son conservadores, en este caso eran conservadores da religión primitivas ou das hierofanías primitivas, e eran refractarios a asumir a ortodoxia cristiana, e, por certo, que casi todos os ritos heréticos que aparecen ali, no século V, VI, despois de Cristo, existen actualmente en algunha medida. Quero dicir que non conseguiron correxir os rústicos. Os rústicos siguen adorando as pedras, ou siguen facendo rituales de San Xoán, ou as servas, tomando a sonda na lanzada, etc. Bueno, aquí este rincón, para min é o máis bonito de Ourense, ainda que hai outros que prefiren a Praza do Ferro. Para min é o máis bonito porque pásame como Risco diz que cando te pos aquí estás como no patio do Podestá de Padua. Hai algo italianizante aquí nesta estampa, onde vemos, pois eso, á dereita o Museo Arqueolóxico, arriba Santa María Madre, á esquerda, arriba da igrexa, estaría a antigua plaza do cementerio, que agora é a da Madanela. E, bueno, aquí hai unha serie de rituales, por exemplo, de Semana Santa. Hai unha ceremonia que é a ceremonia do desplante, na que se conmemora un desencontro entre a Corporación Municipal e o Bispo, e entón o Bispo bendice desde a cima da escalinata, e a Corporación que está abaixo, no momento en que o Bispo bendice, víralle as costas. Isto fixose durante o franquismo, non sei agora que temos un alcalde que dá dos desplantes, pero non sei se sigue ca ceremonia do desplante. Teño que ir alá a mirar a ver se desplanta ou non desplanta. Seguimos con... Bueno, aquí estamos na Praza Maior, que evidentemente é a mesma, aí temos o Concello, que é de final do século XIX, temos o Espolón, que era un mirador que había na parte de arriba da plaza, desde aí víase o que era o corazón de Ourense. Esta praza ten tido moitos nomes, o Curral do Bispo, porque como o Pazo Episcopal
estivo aí, pois, ata o ano 52, era a plaza, pois, foi Curral do Bispo, despois, según o semblante do tempo, Plaza da Constitución, Plaza do Campo, non? Agora é a Plaza Maior. Ben, aquí houve eventos importantes, por exemplo, ali no Espolón, onde se ve aquela terraza, pois comeuse o primeiro xelado que se comeu en Ourense, que foi no ano 1833, e feito con neve traída da Serra de Queixa. Isto, digo dos helados porque en Ourense, que é un sitio relativamente quente comparado co resto de Galicia, o dos helados é un asunto moi importante. Na miña época xa, a Rúa da Vainilla era a Rúa do Paseo, porque era onde estaba a xeladería El Cortejo e a xeladería Laibense, e que era unha rúa que efectivamente cheiraba a vainilla, e para os ourensanos este asunto que tamén é italianizante. Veredes que ao longo de toda a miña intervención, ao final, hai algo de italianizante en Ourense, non? Non sei se é que o vexo eu por as películas neorrealistas ou por aquilo da frivolité que falamos antes ou tal, pero algo hai, non? Entón, aí, pois, houve dos helados, hai un conto de Ferrín moi bonito, Xaque Mate, que se desenvolve en teoría aí nunha institución, el sitúa aí o Liceo en 1840, bueno, é unha licencia poética, porque o Liceo non apareceu hasta 1850, pero, bueno, o conto é moi bonito, porque vese que hai un señor rural, un fidalgo destes que chega a cabalo, os cascos rebotan nas pedras, non? E logo xoga ali unha partida tremenda de Xaque Mate, que acaba dramaticamente nun contexto de xente ben, de legitimista, están, digamos, a fidalguía isabelina ourensana, porque hai que ter en conta, isto sería levaría no outro lado, que non vou insistir aquí, en que realmente, no século XIX, o Estado liberal español isabelino estaba apoiado na fidalguía, é dicir, os fidalgos eran os diputados por Espartero, eran os diputados por Narváez, hai casos, por exemplo, había unha familia que é a familia Feijóo Sotomayor, que tiña dous irmãos, un eran dous irmãos que eran socios en Cuba, en plantacións, en inxenios de azúcar, que eran prácticamente negreiros, non? Bueno, pois estes irmãos, un era do partido de Narváez, da dereita, digamos, isabelina, e o outro era do partido de Espartero, da esquerda isabelina, e tiñan coberto todo o espectro, non? A familia. E, ademais, eran militares, e un deles era o xefe da Guardia Real de Isabel II. Quero decir que, porque, claro, nós temos a idea do carlismo, non? Pero, bueno, o carlismo en Galicia tuvo moi poca importancia, e o carlismo en Ourense, pois era o Curiña, eran os cregos, os creguiños, e o sacristán, e os 4 tipos que estaban cabreados porque a desamortización lle expropiara todo o seu patrimonio, prácticamente, non? Pero realmente quen cortaba o bacalao ali eran estes señores que iban a Ourense en cabalo a xugar a partida, a xugar a timba e os clubs, non? Tanto é así que aquí na miña terra, por exemplo, os meus antepasados pagaban rendas, foros dunha propiedade que era daqui de Santiago das señoras de San Pallo, e resulta que incluso antes da desamortización, o Suforeiro, que era un fidalgo da casa do Pazo de Fontifiz, negoulle a propiedade a estas mulleres, e como ele era un funcionario do Estado, que era residor perpetuo da cidade de Ourense, o xuiz que estaría entregado á causa, dixo que estas moixillas non tiñan nada ali, non? E, polo tanto, digamos que ali o que foi unha expropiación. Os labregos non lle importou moito, porque, total, pasaron de pagarlle os 18 ferrados á igrexa e despois pagaban a fulanito de tal. Pero, bueno, digo porque a veces, cando facemos un contexto histórico tal, pensamos carlismo, carcas, tal, non? Bueno, eran carcas desde o punto de vista religioso, pero desde o punto de vista sociolóxico eran a esquerda da época, entre comillas, non? Poñamos o de esquerda, non? Bueno, seguimos, bueno, aquí seguimos porque hai outra unha aproximación maior ao Espolón, creo. Pon aí a ver a seguinte. Sí, aquí está. Nesa parte de onde víamos a terraza, vemos aquí un bar que está pechado, creo, actualmente, que se chama o Trapitán, pero poño aquí para evocar unha figura que é a de don Juan de la Cova Gómez, un home que viviu entre 2 séculos, entre o século XIX e o XX, o que lle dedicou un texto moi bonito o noso paisano José Ángel Valente, que se chama El hombre que tenía un ángel en el cielo de la boca, porque este home, este don Juan de la Cova Gómez, pois era unha mezcla de infeliz, pero, bueno, de toliño, pero, bueno, nunha versión sempre entrañable, non? Era poeta, era escultor, era inventor,
Pero, bueno, tiña unha dificultad que el mismo confesaba, e era que cando se puña a escribir obras de teatro, salíanlle óperas, non? Dice que non podo escribir porque me poña a escribir salme unha ópera, non? Entonces, claro, os contertulios dicían, un en broma dixolle, bueno, é que tes un anxo inscrito no ceo da boca. Entonces, este é o que te obliga, entón, daí o texto de Valente, o home que tiña un anxo no ceo da boca. Bueno, este señor, pois, era un poeta curioso, porque un poeta involuntariamente surrealista, non? Por ponervos un exemplo, pois, dun poema, un verso célebre del, son «Vente niña a la gudiña, la hermosa villa donde la nieve albea y el pino tea», non? E aparte deso, pois este señor inventou un idioma, que é o trampitán, que só entendía él. Escribiu varias obras en trampitán, non? Por eso, este señor que puxo o café, pois, evoca, é un recordo cariñoso aquel señor que, por outra parte, pois, era protagonista de anécdotas irrisorias, non? No Ourense da súa época, e que quedaron na memoria popular. Por exemplo, unha vez encargoulle un crego dos arredores facer unha escultura de San Roque, o Santiño co can, non? E o home fixo o Santiño, pero esqueceuse o can. E entón, cando o sacerdote lle dixo, mira, que senón non che pago, porque entón el levouno para casa e improvisou rapidamente un can, pero fixo no carolo dun nabo, non? Entón, como o nabo é unha materia viva, pois empezou a mirrar o can de tamaño. E entonces, pois, o crego, a pesar de que estaba chamado a crer en milagros, non creu. Sin embargo, os veciños sí pensaron que podía ser algún tipo de intervención divina. O crego non fixo caso ningún e, por suposto, denunciou a impostura de que o home fixera, en lugar de facelo en madeira, tallar o santo nun nabo, non? Bueno, el escribindo, a min cáusame gracia, sobre todo, o que puña nos libros para defenderse dos críticos, non? Por exemplo, poñemos un caso dunha ópera que escribiu. Dice, Gran Vitoria, ópera en un acto por don Juan de la Cova Gómez, uno de los muy pocos mejores escritores de España, autor de muchas obras literarias de las que 40 se hallan aprobadas por Real Orden. El autor tiene a su favor otros títulos ocultos por infames envidiosos, non? É dicir, que o home era consciente de que estaba perseguido por a opinión popular. Bueno, seguimos avanzando. Aquí estamos na Alameda. Antes falábamos do século XIX, non? No século XIX temos a carretera Villa Castín-Vigo, que dá lugar á Rúa do Progreso, que vai desde o Xardín do Posío hasta a ponte que víamos antes romana. E pasa por un lugar que é a Alameda, non? Aquí, concretamente, temos o palco da Alameda. A Alameda está chea de motivos Art Nouveau, feitos en ferro, porque había en Ourense un fundidor que era Maligre Parmentier, de orixe belga, que é o equivalente orensano do que é Bonenburger en Coruña ou Sanjurjo en Vigo, non? Das grandes fundicións, non? Gracias a este Maligre Parmentier, pois, moitos edificios de Ourense, non solamente adornos na Alameda, pois teñen balcóns espectaculares, etc. E máis, hai xente que lle atribuye incluso a difusión do pote de ferro, o famoso pote galego, non? Porque, evidentemente, como sabedes, o pote aparece nun cuadro de Van Gogh, Os comedores de patacas, e, polo tanto, non é nada original de Galicia, non? Así que tampouco me extrañaría nada que fose unha cousa do Maligre Parmentier. Este Maligre Parmentier, ademais, na nosa época, na época que aquí quede recorda, que son os anos 60, tiña unha sirena na fundación, e así como Santiago era a berenguela, vivía, digamos, ao ritmo da berenguela, non? Ourense vivía o ritmo da fundición, da sirena da fundición Malingre, que tocaba unha, entonces, ti estabas no teu barrio e sabías que 5 minutos despois ou 10 aparecía unha nube de traballadores que ao tempo viñan como os chinos dantes, en bicicleta, non? Que as perreiras do pantalón, unha pinza e tal, viñan a comer a casa todos, non? E isto era a toque de fundición, non? Seguimos ca Alameda, porque estamos nese espacio. Este espacio é o espacio, digamos, así como a Praza Maior é o corazón da cidade medieval, romana, etc. Alameda é o corazón da cidade decimonónica do século XIX, non? Dalle. Bueno, aquí temos unha vista xeral que non se ve gran cousa, pero, bueno, digamos que á esquerda estaría o Seminario Conciliar, que foi ampliado por José Antonio Queral, que era o arquitecto diocesano. Veremos que na arquitectura orensana hai moito catalán, Serra Pujols, Queral, incluso aparelladores, por exemplo, Estanislao Reverter, que o fillo foi famoso porque era un corredor de rallies, non? Se vades por ali a praza a Ourense, ao pé da torre,
E no Parque de San Lázaro hai unha escultura que é un coche deportivo no que está o condutor Estanislao Reverter e o seu copiloto que é Colemán, tamén dunha familia coñecida de Ourense. Bueno, entón, eso sería a esquerda. Desde o ano 52 aí estaba o bispado xa, estaba o Pazo Arzobispal, que antes estaba onde vimos na plaza, no que era o actual Museo Arqueolóxico, pasou para aí. Nós xa coñecemos aí o bispo don Ángel Temiño Sainz, que foi o que nos confirmou a nós, e aquí isto vou a falar do bispo, xa que chegamos aquí. En Orensano, para dicir o que os andaluces dicen, é máis raro que un perro verde, en Orensano dice, é máis raro que un bispo. Isto pode ser porque había poucos bispos, por unha cuestión de escaseza, pero tamén pode ser porque tivemos unha serie de bispos recalcitrantes durante toda a nosa historia, desde Pedro Llañe de Nóvoa, que é un señor do século XIV que queimou o convento dos franciscanos porque os franciscanos acolleron en sagrado a un suposto asesino dun sobrinho del. Entón, este bispo que forma parte dunha saga de Nóvoas, do que aquí xa aquí en Nóvoa debe ser parente, pero que estes novo-orensanos son o equivalente dos Borgia, foron bispos de Forca e Coitelo. Este queimou o convento, despois excomulgaron, obrigou o Papa a facer outra vez, que é o que agora vedes, se vades ao barrio de San Francisco, ou se vades ao barrio, ao Parque de San Lázaro, está a capela de dos anos 20, donde está enterrado precisamente este Nóvoa, pero estes foron os primeiros bispos que eran tremebundos. Desa familia Nóvoa, que era de Maceda, a parte do ilustre fotógrafo aquí Nóvoa que tedes aquí, pois tamén saliu un navegante que é Xoán de Nóvoa, que, bueno, hai un navegante galego ao servicio que marchou daqui despois das guerras irmandiñas para Portugal, que foi alcalde de Lisboa e fixo varios viaxes a India. Foi moi amigo de Tristán da Cunha e moi enemigo de Alfonso de Alburquerque, e ao final quedou en Cochín, alá morreu na India, porque os orensanos, outra característica que teñen, aparte de fuxir de Ourense, é que se acubanan. A palabra acubanarse significa facerse en orensano, por o tema de que iban a Cuba e acubanábanse, bueno, e volvían con sombreiro de pajilla e tal, bueno, pois este acubanouse na India e alá quedou, pero no curso das súas viaxes a India descubriu unhas cuantas illas, a Ascensión, a illa da Ascensión, a de Santa Elena, bautizou unha que agora creo que pertence ás Illas Mauricio, que vedes no mapa, que é a galega, todo xunto, Island, e hai unha illa no canal de Mozambique, no arquipélago das Mascareñas, que forma parte da colonia francesa das Illas Reunión, que leva o seu nome Juan de Nóvoa. Bueno, este sería o bispo medieval, pero logo despois tivemos a don Pedro Quevedo Quintano, que foi diputado en Corte, rexente no ano 1910 nas Cortes de Cádiz, pero que foi un dos que votou en contra da Constitución de Cádiz. Non sei se non sería incluso o único diputado que votou en contra, porque, por suposto, era fiel ao absolutismo. Entón estaba esperando que volveran os servís, o seu manifesto dos persas, a recibir a Fernando VII, que sabedes que se chama dos persas porque empeza dicindo los antiguos persas recibían a su rei de rodillas. Entón isto dá lugar ao nombre de Partido Servil. Bueno, pois este señor Pedro era dos servís, prohibiron nas Cortes de Cádiz predicar, pero ele o que fixo foi fugarse de Cádiz e refuxarse nunha especie de Andorra que había entre Ourense e Portugal, ata que se fixo unha remodelación de fronteiras que era o Couto Misto, que era un lugar neutral, entón, pero que tiña unha ventaxa, que polo menos unha parte pertencía á diócesis de Ourense. Entón o home estaba exiliado, en certo modo, pero non estaba exiliado, porque seguía dirixindo a diócesis desde o Couto Misto. E despois chegamos ao século XIX, onde o bispo Cesario Rodrigo condenou a Cruz Enríquez por blasfemo, porque o libro, por dous poemas da Iris da Miña Terra, podría haberlo condenado incluso tamén por o poema Na chegada a Ourense da primeira locomotora, porque hai Curros inspirándose nun poema anterior de Giosuè Carducci, italiano, onde fala tamén con esa fe nas máquinas e no progreso maquinista que había no século XIX. Fala no caso de Carducci, fala do ferrocarril como un leviatán, como un monstro que domina toda a vida contemporánea. No caso de Curros fai unha comparación blasfema porque di que a locomotora é o Cristo dos tempos modernos.
Pero, bueno, realmente el non é que queira meter, non é que non ser cristiano, religioso, digamos que é anticlerical, non? Porque Curros Enríquez é o poema de la chegada de Ourense da primeira locomotora e outros, dedicados, por exemplo, a Castelar, o membro da primeira, o presidente da Primeira República. Curros Enríquez é un fillo do sexenio revolucionario, non? Do republicanismo federal, non? Entón, ten esa, despois veremos máis adiante un poema del. Bueno, entón, salvouse porque o seu abogado era moi bo, era un tal Luciano Puga, que o defendeu na Coruña, na Audiencia da Coruña. Hai que decir que en Orensana hai unha frase feita que é cando xa unha cousa é gorda, dice chegou o pleito a Coruña, non? Bueno, pois este pleito chegou a Coruña e efectivamente, pois gracias a Luciano Puga, pois quedou Curros Enríquez exonerado e dedicoulle un poema a Mariquiña Puga, a filla en agradecimento, que canta Juan Pardo por aí, non? É a mellor versión que coñezo, non sei se hai outra, non? Bueno, e despois nos chegamos a do Ángel Temiño Sainz, que é o que tuvemos que sufrir, o bispo preconciliar que sufrimos nos anos 60. No noso instituto resulta que houve un rapaz que matou a un tío porque era un fillo, era sobrinho da ferretería El Tornillo, que era un negociante rico de Ourense, pero esa ferretería estaba en pleito, había dous irmãos que disputaban. Entonces o pleito chegou a Coruña e o pai do rapaz chamou disgustado a muller, dicindolle, mira, perdemos o pleito e a ferretería. E entón o rapaz, pois que tiña a pistola na casa, porque era unha familia, na miña non houbera tido que ir unha forcada, non? Pero no caso de tiña pistola, pois foi á ferretería El Tornillo e pegoulle un tiro ao tío. E entonces os empleados agarráronse a él e non se sabe que pasou, o caso que o rapaz tamén morreu. Entón, o xuiz, con moi bo criterio, dado que xa estaba o mal feito, xa morrer o rapaz e morrer o tío, dice, bueno, ahora non vamos encima a discutir se foron os empleados os que mataron, porque entón dixo, non, o rapaz suicidouse. E entón, que todo quedou moi ben, pero don Ángel Temiño Sainz dice, sí, pero se matou, aunque sea unha dúcia, enterrámoslo en sagrado, pero se suicidou, morreu en pecado mortal. Por lo tanto, non pode enterrarse en sagrado. Entón, isto deu lugar a un escándalo tremendo, porque ao tratarse de unha familia burguesa, en Ourense é a primeira manifestación que vin gorda en tempos do franquismo. E ademais era transversal, ali había xente de todas as clases sociales, era unha cousa tremenda, e tanto é así que o bispo Temiño Sainz abandonou a cidade por uns días. E entón, pois algún ácrata destes pouco respetuoso co patrimonio, pero máis ou menos ingenioso, escribiu aí no Pazo Episcopal á esquerda, se cierra esta granja por falta de huevos. Que era unha frase que tiña moito que ver co feito de que Franqueira estaba enchendo toda a provincia de Ourense de granxas e empezábamos a vivir na ovocracia, que é onde vivimos varios anos. Bueno, na parte de arriba de Ourense o que había están as traseiras do Liceo, que despois veremos o interior, e estaban, antes da guerra civil, estaban todos os cafés cantantes, non? Estaba o Regio, que lle puxeron riego na República, estaba o Moderno, o Vitoria e tal, e todas aquelas vedetes que eran cupletistas, que cantaban copla. Había maquietistas, unha palabra curiosa, porque era o que agora se chama caricatos ou imitadores, pero utilizaban a palabra maquietista, que deriva de maquieta, que en italiano significa caricatura, non? O sea que había tamén caricatos. E, bueno, eso foi hasta que veu despois unha imitadora de Rita Montaner, non? Que era unha cantante cubana, pero que deu lugar a que cantou, a que convertiu nun éxito El Manisero, Siboney, etc., que era Rosa Negra a cantar Ai Mama Inés. Entón, isto xa foi a revolución, digamos, nos ambientes dos cafés cantantes ourensanos. E á dereita temos tres edificios, que veremos agora algún, dun arquitecto que fixo tamén o Hotel da Toxa, Vázquez Gulías, que é un arquitecto fundamental no modernismo ourensano, na época da restauración, era de Beariz, e fixo unha arquitectura en Ourense que é unha arquitectura ecléctica, pero casi toda civil, e entón extrovertida, con balcós nos primeiros, ou ben corredores no primeiro piso e galerías no segundo, e con motivos, mesturando un pouco a escola de Glasgow cos motivos xeométricos da secesión vienesa, non? Pero son edificios que son... María Victoria Carballo Calero ten un libro que se chama La transformación de unha ciudad,
que fala deste ensanche que tivo lugar na época de Alfonso XIII, que realmente converteu Ourense nunha cidade que ten bastante patrimonio modernista, bastante, non? Vamos a ver agora algúns edificios deses, quizá, si salen. Bueno, aquí temos un que a ver, bueno, este é o que fai a esquina, é a Casa Román, non? É a Casa Román. Bueno, esta parte de ser un edificio de Vázquez de Gulías era tamén a casa onde naceu un cineasta importante, non digo máis importante, porque o máis importante, haberá que pense que é Carlos Velo, non? Pero que fixo a súa carreira en México, pero desde logo o que fixo máis carreira dentro de España, que foi Toni Román, o sea, Toni Román para a familia, e que fixo un documental antes da guerra que se chama O carro e o home, non? Pero que fixo durante a guerra, ou un pouco antes da guerra. De feito, estrenouse, creo que o día anterior, a película perdeuse, unha película de estilo, digamos, Urdes de Buñuel, non? Que chamábase Canto de Emigración, feito con actores non profesionais, e feito realmente cos criados do Pazo do Malvedo, que queda cerca de Ourense, non? E inspirado nos dibuixos de Castelao, da emigración, non? Esta película perdeuse, hai pouco os irmãos Coira fixeron unha reconstrucción con algúns fotogramas e coa música que se conserva original, e aquí en Santiago mesmo eu asistí a unha sesión onde pudemos ver o que podría haber sido esa película, non? Pero, logo, no franquismo, claro, seguiu traballando e fixo unha película de moito éxito que foi Los últimos de Filipinas, non? Que todo o mundo coñecerá. Non sei se por a película, non tanto por a película, como porque había unha habanera que interpretaba Nani Fernández. En realidad, a voz era dunha tal María Dolores Valcárcel, que yo te diré, non? Que todos coñecemos, porque é un clásico. Despois, cando vimos Pasaporte a Dublín, vimos que Karina fixo unha versión, etc. Bueno, entón, este é a Casa Román, que ten, como vedes, un chaflán curvo, e que é a arquitectura característica desta burguesía comercial maragata, porque no Ourense da Restauración caracterízase porque casi todos os comercios de roupa, de textiles, de ferretería, etc., son xente de fora. A ver, a palabra maragato é inexacta, porque de a maragatería estrictamente me parece que hai só un ou dous. O resto son de Castilla, de Zamora, de Sierra de Cameros, de tal. Pero, bueno, en ourensano, maragato é un concepto que se dilata como a estepa, non? Son maragatos todos que non son nativos, non? A ver, seguimos, a ver se seguimos, bueno, seguimos aquí na... Esta tamén é, pero esta está no paseo, que xa é a rúa, que esta é a rúa do que é a arteria non no 19, senón no 20. Esta rúa chamábase durante o franquismo José Antonio, pero todo o mundo lle seguiu chamando o paseo, porque era onde paseaban os Arnais, non? Onde iban ao cine, porque os primeiros cines, o Apolo, que era dun exhibidor italiano, Eduardo Barba Gelata, que foi o que trouxe o cinema ourense, pois estaba aquí no paseo, e este é o Hotel Miño, que está feito tamén por un comerciante, un ferreteiro, Perille, e que lle encargou a Vázquez Gulías. Aquí sí que vemos na decoración xeométrica, digamos, é unha cita vienesa, non? É como unha cita da arquitectura de Viena. Seguimos, aquí temos un dos cafés cantantes que falamos antes, pero este tamén é no paseo. En Ourense, a diferencia de outras cidades, onde o nacionalcatolicismo, digamos, polo menos durante os anos 40, apagou toda esa frivolidade dos cafés cantantes, etc. Ali houve salas de festas que conseguiron pasar o corte da Guerra Civil. Por exemplo, esta da Bilbaína, pois esta é a gran sala de festas de Ourense nos anos 50. Aquí non por fora, pero se queredes ver unha reproducción dentro, podedes ir á Plaza de San Cosme e Damián, donde hai un museo dedicado ás miniaturas en terracota do escultor Arturo Baltar, e Arturo Baltar ten unha reconstrucción do interior da Bilbaína moi bonita, é precisa, ademais. Bueno, aquí, esta é a cidade dos anos 50, é a cidade onde empeza a recuperar a alegría despois dos anos da guerra, é a cidade, falamos antes, dos xelados, das tertulias, dos cafés. Aquí veu Antonio Machín nos anos 50, que revolucionou o mundo das actuacións, porque foi a primeira vez que subiu a orquesta ao palco, porque antes, ata nos cafés concerto de antes, a orquesta, igual que nas óperas, tocaba abaixo, entón, aquí foi a primeira vez que se viu unha orquesta tocando arriba. Bueno, Machín a todo isto era ourensano, de orixen, o que pasa porque o seu pai apellidábase Lugo, pero era de Ourense. O que pasa é que el, digo eu, deduzo do feito de que suprimira o primeiro apelido, que se quedara co da nai, que non era moi devoto do seu pai, probablemente porque se o seu pai era un ourensano do século XIX
emigrado, ou do principio do século XX, emigrado a Cuba, probablemente fose moi pouco comprensivo cun señor que cantaba e bailaba. Diría, pero isto que coño é, non? É unha cousa... Claro, imagino que é un home que os galegos a Cuba iban a traballar, non? A traballar duramente e tal, e polo tanto, pois, supoño que non lle que reprimiría o rapaz. O caso é que el, aínda que cando veu Ourense, intentou buscar, tampouco buscou moito, entón non chegou a averiguar onde era seu pai, porque os que quixeron averiguarlo. Por exemplo, Alberto Cortés, o argentino, pois sí que chegou a Ourense e averiguou que o seu avó era de Punxín, non? Pero, bueno, Antonio Machín non se molestou. E aquí é onde digo eu que tocaban os irmãos Cudeiro, os pichís, que xa na súa última etapa, pois, probablemente, tuveron como vocalista a Soto, non? E o Capricho de Fení. Bueno, seguimos. Bueno, aquí temos, esta é, tamén, seguimos coa arquitectura, esta en parte é de Serra Pullols e en parte é de Vázquez Gulías, que fixe unha reconstrucción. Este é un edificio un predio de aire británico, non? Que está entre o Progreso e o Paseo, precisamente, decir, por trás está o xardín do Padre Feixóo, aí se ve a estatua, empeza o Paseo. Actualmente chamase Centro Marcos Valcárcel, leva o nome dun entrañable amigo noso, compañeiro de bacharelato, non? Pero era a Casa Simeón. Esta pertenecía á familia Simeón, que ni sequera que é unha familia da burguesía camerana, da Sierra de Cameros, e é compostelana, porque sabedes que así como en Ourense están os maragatos, eran a burguesía digamos, da época que modernizou a cidade, en Santiago foron os cameranos. Por exemplo, Olimpio Pérez, o banqueiro, era da Sierra de Cameros tamén, non? O que tiña o banco en Cervantes. Bueno, pois este Simeón tamén é un señor de Cameros que tamén acabou sendo banqueiro, non? Do Banco Simeón. Pero estendeuse por toda Galicia e unha das sucursales ourensanas era esta, que tiña un comercio no baixo e despois as vivendas del e da familia no alto, non? E aquí xa estamos entre as dúas rúas, non? Estamos entre a cidade do século XIX e a do XX. Bueno, da cidade dos anos 40 non falamos moito, porque evidentemente, como en todas as cidades de porguerra, o ambiente non era moi risoño, non? Por exemplo, vou ler un poema, un verso de José Ángel Valente, que se criou en eses anos en Ourense, e a pesar de que disfrutou da biblioteca de Basilio Álvarez, que herdou a súa familia, pero quedoulle unha idea terrible da súa infancia en Ourense, e di: pequena ciudad sórdida, perdida, municipal, oscura. Yo nací provinciano en los domingos, de desigual memoria. Nací en una oscura ratonera vacía, asido a Dios como a un trapecio a punto de infinitamente arrojarme hacia el mar. Esta sería, digamos, unha idea da cidade dos anos 40, que é unha cidade onde incluso o maquis estaban aí ao lado no Monte Alegre, de vez en cando atacaban a praza de que agora se chama a Pía da Casca, que agora se chama a Praza de Mercedes, etc. E, claro, había o problema consabido, da fame, da represión, etc. Bueno, seguimos. Estamos xa na catedral. Esta é a porta... Bueno, a catedral é posterior á de Santiago e está inspirada na de Santiago, evidentemente, non? Ademais, foi feita en distintas etapas, pero empezou a final do século XII. Esta porta foi reformada no século XIV. O único que ten da traza original son as esculturas columnas dos lados, pero logo o rosetón e toda a parte de arriba pois é do século XIV, porque a catedral foi atacada no século XIV por o conde de Benavente, e foi destruída en parte nun dos múltiples conflitos que houve en Ourense entre o poder eclesiástico e o poder laico. En este caso era a nobreza, non eran os señores. Bueno, seguimos a outra portada, cambiamos, estamos vendo o transepto, porque a porta norte vimos e agora vamos á porta sur. Hai que decir que na Catedral de Ourense, a diferencia da de Santiago, que ten de diante a Praza do Obradoiro, e, polo tanto, ten moito aire, digamos, non? Pero a Praza de Ourense está encasquetada no medio do caserío urbano, e entón, durante séculos, ata que últimamente se puxo unha escalinata, había que entrar polas portas do transepto, pola portada norte ou a sur, porque non podías entrar directamente para ver o Pórtico do Paraíso, como pasa aquí, non? Entón, esta é a porta sur, que é, para min, a máis bonita o que é a iconografía, as esculturas da catedral, porque ten aí en relevo, pois, por un lado, unha venatio, é dicir, unhas escenas de caza do rei David cazando
porque David, pois, claro, é o símbolo de Cristo, non? Cazando leóns e feras, é algo moi pertinente nunha cidade de Ourense, que é unha cidade moi cazadora, non? Donde o primeiro domingo de outubro, exactamente, o primeiro domingo de outubro, de repente alzanse en armas 20.000 ourensanos, que son os cazadores, que salen que é un exército impresionante. Deus me libre que se lle dera por matar outra cousa, non perdices e coellos. Bueno, pois, a parte da venatio esta, pois hai tamén unha disputatio, que ainda é máis bonita, que é un diálogo, que hai un comentario moi bonito de Serafín Moralejo sobre ela, é un diálogo entre, por un lado, Salomón, que é o representante do cristianismo aí, a reina de Saba, que serían os pagás, pero que están dispostos a escoitar a mensaxe cristiana, e logo está o terceiro personaxe, que é Marcolfo, que digamos que é o representante do vicio, que nega a Deus, etc., o que, como se diría na teoloxía católica, é un representante dos que malum vivum e corruptis sum, non? Bueno, pois este é o Marcolfo, non? Nesta placiña tamén hai, aquí non se ve, pero aquí ao lado do coche para aquí, hai tamén un palacete do século XVI, dunha familia eminente de Ourense dos Temes. Hai que ter en conta que no século XVI xa houve tamén unha especie de ensanche en Ourense, que foi que se fixeron palacetes todo alrededor da catedral. O palacete dos Temes, o palacete do Caballadares, que é onde está ahora o Liceo, o palacete de Méndez Montoto, que é onde está o Museo Municipal na Rúa de Urbiños, na Rúa de Lepanto, a Casa de María Andrea, que agora é un restaurante. Bueno, todos estes palacetes son desa época, e por eso Florentino Cuevillas dicía que esa zona de Ourense é o San Germán de Pré noso, non? Seguimos. Bueno, aquí pasamos ao Pórtico do Paraíso, que, como vedes, ten unha policromía de pervena do século XVIII. A ver, seguindo tamén a Moralejo, diría que, por aquilo tamén de manter a autoestima, de que non é unha copia, é unha versión ríxida, sen movimento, hierática, do Pórtico da Gloria de Santiago, non? Nese aspecto. Pero Moralejo di que non é que sexa unha mala copia no sentido de que os artistas non superan imitar o movimento, sino que é máis tardía. Esta xa entra casi na época do gótico, e entón hai unha influencia polo visto da Catedral de Burgos, non? Entonces é unha versión máis hierática e non como a de Santiago. Curiosamente, hai máis movimento e máis románico que no gótico, non? Que é máis ríxido e hierático, non? Seguimos. Bueno, a Catedral de Ourense é o maior interés que ten, realmente, case é o interior, que ten unhas reixas moi bonitas, capelas, e ten tamén moitos sepulcros. Aquí este é o máis interesante, que é o sepulcro do Bispo Descoñecido, que é un exemplo da art moriendi, non? Interesante, dos máis bonitos que o mellor se podan ver en Galicia. Non é tan bonito para min como é a Leonor de Aquitania, que é en Fontebró, pero bueno, digamos que podemos conformarnos con el, non? Seguimos. Bueno, e aquí temos outro tópico, non? O Santo Cristo que falamos, o Santo Cristo e a ponte e as burgas fervendo auga. Bueno, este é un Cristo levado polo bispo Pérez Mariño no século XIV de Fisterra, que ten a particularidade que diz que lle medra o pelo, entón ten que ir un barbeiro afeitalo e cortarlle o pelo de vez en cando, non? Bueno, é un emblema da cidade, e hai páxinas moi bonitas sobre el nunha novela pouco lida de Eduardo Blanco Amor, que se chama La Catedral e el Niño, porque Blanco Amor foi neno na calle Juan de Austria, que está ao pé da catedral, entón entraba e salía, para ele era o patio de xogos, non? Entón, tiña unha relación, digamos, casi freudiana con este Cristo, que era unha especie de pai, porque sabedes que Blanco Amor foi abandonado por o pai e a familia, non? A nai era unha florista, non de flores naturales, senón que facía flores de organdí. O pai abandonou a familia, e entonces todas as obras literarias de Blanco Amor aparece sempre a figura do pai problemática, non? Entón eu creo que el, porque o que lle fixo de pai realmente foi un barbeiro máis fino de Ourense, que era Rei Custodio, e que ao mellor era o que lle iba a cortar as barbas ao Cristo, non? Posiblemente. Vamos. Bueno, agora volvemos ás pontes. As pontes, esta é a Ponte Nova, que é do século XVIII, e a Ponte do Viaduto, que é dos anos 50. Se miramos as pontes todas que hai en Ourense, pois temos un repaso da historia da cidade. A Ponte Romana, que vimos antes, despois, durante ata 1918, non houve máis ponte. O que había era un porto, unha barca, que era o Porto Vello, que estaba aí, onde está agora esta outra ponte, e no ano 1918, pois fixose esta ponte de ferro chamada Ponte Nova,
e que, como vedes, está feita por Día de la Banda, é de ferro, e recorda un pouco a Torre Eiffel, e estamos na época, así como no outro estábamos nunha traza romana, aquí estamos na época dos enxeñeiros, non? É un emblema de outro tipo de arquitectura. Despois xa, ao viaduto, pois é nos anos 50, cando se fixo a vía, porque para salir de Galicia, tradicionalmente había que salir por o río Miño, logo por o Sil, por o barco de Valdeorras, e logo apartábase un ramal xa en Castilla, para baixo ou para arriba, non? Para Madrid ou para tal. Pero nos anos 50 fixose a vía, completouse a vía Zamora-Ourense, cun montón de mortos. Antes falabas aquí das silicosis, bueno, pois hai un libro e un documental que se chama Carrilanos, que conta con unha mortalidade catastrófica en todos os aldeas por onde pasaba a vía Zamora-Ourense, porque está chea de túneles, hai que atravesar serras, e empleábanse sin medidas de seguranza, que o tempo non había, e por iso morrían moita xente. Claro, eu recordo moitos no meu barrio que eran persoas que padecían de silicose que viñan desta, non das minas, senón dos túneles do tren, non? O tren é un asunto, pois claro, en Ourense sempre moi controvertido, xa desde a época de Curros, porque o tren é o emblema do progreso, non? A Ourense chegou tardísimo, a Galicia tamén, non? E entón, pois, unha das razóns polas que se pensaba que había un atraso grande, pois era por falta do tren. Entón, aquí nos anos 50, fixose esta vía, isto, como vai moi alto, porque ven moi alto alá, obrigou a cambiar a estación de sitio, entonces inaugurouse a estación actual, que é do ano 57, é de Candamín, non? Mais ou menos, e o que era onde estaba a anterior estación utilizouse para facer colexios, a Escola Normal de Magisterio, o Instituto Masculino, ahora chamado Blanco Amor, o Colexio de Formación Profesional 12 de Outubro, etc. Esa era a antigua estación de tren que se parecía ás estacións, según meu pai, que eu xa non a vin, era unha estación como as que vemos nas películas do oeste, rodeada de currais, de gando, que se exportaba para fora, non? E, bueno, agora, pois, a da hora ten unha locomotora adiante, se va de Ourense, ten unha locomotora adiante, que recorda un pouco a locomotora Fulton, que foi a primeira que chegou e que lle dedicou un poema Eduardo Blanco Amor. Esta é a Ponte Novísima, que, como vedes, é unha invitación de sevillana que fixeron aí no barrio do Ribeiriño. Bueno, non é moi funcional, porque se subes por esa barandela hai que estar preparado e non ter moito vértigo, non? Pero, bueno, é unha escultura no espacio, non? Ao lado hai unha outra ponte, a chamada Novísima, que esa é dos anos 60 e está feita de formigón e ten a traza pesada, típica e característica do que era a arquitectura dos anos do desarrollismo franquista, non? Por certo que eu esta non a vin construir, pero a outra sí, a Ponte Novísima dos anos 60, construíuse entre o ano 59 e o 60-61, era moi pequeniño, pero por diante da miña casa, que vivía na Chavasqueira, pasaban récord de burros coas alforxas cheas de cantos rodados, de coios do río, porque, curiosamente, os xitanos contribuíron, que acampaban nas ribanzas do río, a pesar da fama de nugallaos que arrastran a etnia, pois traballaron moitísimo naquela época carretando os coios, non? Había un coiñal enorme no río e gran parte dele está reforzando a Ponte Novísima, que é pola que pasa a actual estrada de Vigo, Madrid-Vigo, non? Seguimos. Bueno, aquí estamos justamente na Chavasqueira, non? Volvemos a cidade de Orbañeses, non? Bueno, a ver, as burgas, non solamente hai as burgas do centro, hai burgas por todo o río, especialmente entre a marxen dereita do río de Ourense, non sei cantas burgas haberá, pero de momento están explotadas dúas, a da Chavasqueira e as do Outariz, pero realmente podríase facer 50, é dicir, esta parte de Ourense é como Budapest, non? Podría ser unha piscina continua de agua quente, non? Agora, supoño eu que con esta do AVE, tendo en conta que a cidade das divisas xa se acabou, das divisas dos emigrantes, posiblemente nos convirtamos nun Budapest en pequeno, non sei. Pero, cando eu era pequeno que nacín aí, por suposto, isto non existía, o que había era un coiñal e unhas charcas de agua quente, e baixaban orbañeses, que se chamaban así, que eran a xente das aldeas de Amoeiro, de Aperoxa, de Coles e tal, baixaban a tomar as augas, chamábanse bañeses, pero non se bañaban. O que facían era meter os pés reumáticos nos charcos e taparse cunha manta, para absorber o vapor. De maneira que unha persona que fose á beira do río Miño, por exemplo, aí, no ano 1964, se iba no verao, vería toda a beira do río centos e centos de mantas, non? E debaixo de cada manta, pois, había un bañés, non? Ese era un negocio tamén para os
por Ribeiraos, porque eu tuve veciños pobres, porque era unha época modesta, non exactamente pobre, porque a xente pobre cando se sente pobre. Nos ali, a verdad, que non nos sentíamos nada pobres. As estadísticas decíamos que eran pobres, pero nos ni nos enteramos de que éramos pobres. Seguimos tan tranquilamente. Pero, bueno, eu tiña uns veciños, por exemplo, que alugaban, tiñan un coche abandonado, un Chevrolet antigo, daqueles dos gánsters, entonces trasladábase toda a familia o Chevrolet, dormían un mes ali e alugaban un mes os labregos que baixaban a bañarse, a casa que tiñan, non? Bueno, era así, pero tampouco pasou nada, nadie se traumatizou por aquelo, digo porque hoxe en día, como estamos dominados por a clase media aspiracional, todos somos parvení, digamos, pois pensamos que é un drama terrible, pero, bueno, habendo comida, habendo alegría, habendo viño, habendo peixes, tampouco era cousa tan terrible, non? Como... Seguimos. Sí, vale. Bueno, este é o interior que se imita un claustro que vimos antes do Liceo Recreo Ourensano, é unha institución fundamental en Ourense. Sigue. Bueno, aquí temos, esta é unha representante dos artistiños, é a Rapaza, un cuadro de Cándido Fernández Mazas, un pintor que foi a París e que volveu, como vedes, convertido en matisiano, non? Hai unha gran influencia de Matisse, logo participou na guerra, era trotskista do PAN, entonces desertou porque tiñalle medo tanto os franquistas como os stalinistas, despois toleou, e dos anos 40 recluíuse en Maceda, en Castro Calderas, e non pintou máis, pero era dos máis prometedores dentro dos artistiñas de Ourense, que hai un montón, Virxilio, Quesada, Acisclo, Manzano, etc. Aquí temos o Baltar que falamos antes, este é o Belén de Baltar, que está na plaza de San Cosme e Damián, Ourensana. Si vades a Roma, o Coliseu, a dereita pasaredes por San Cosimo e Damiano, e tamén se metedes unha moneda, veredes ali un Belén napolitano precioso, así que me temo que o noso Arturo Baltar foi a Roma tamén. Seguimos, non? Este é Carlos Velo, que é un cineasta de cartelle que fixo carreira en México, con películas como Pedro Páramo ou Torero, é un representante do cine. Aquí Blanco Amor, que é do que falamos antes, escritor de referencia ourensano. Seguimos. Agora, Vicente Risco é ao contrapunto, non? Hai dúas novelas de Ourense que son O porco de pé de Vicente Risco, escrito por un señor conservador que considera que as cidades son unha invención de Caín, cainita, non? E logo está, en cambio, outro punto de vista, que é o de Blanco Amor, que é unha literatura urbana máis empática, con ragazzi de vida, non? É unha máis pasoliniana, non? É unha especie de Acatone de Pasolini, pero en Ourense. Este é un escritor menor, porque hai que poñer tamén os escritores menores, Antonio Rei Soto, que foi capelán da Marquesa da Atalaya Bermeja, un escritor de certa fama na época, estrenou en Madrid, fixo poemas, era tamén narrador, promoveu unha película perdida, que está perdida, non? Que era unha película muda que ele actuaba como narrador, ao estilo dos Bensei xaponeses, non? Bueno, este Rei Soto aparece nas Memorias dun literato de Cansino Sassens e aparece tamén en Baroja, porque era non por escritor, nem por crego, senón por tarambana, non? Por exemplo, Baroja di Antonio Rei Soto, ese corista gallego que J. tamén, non? Bueno, seguimos, non? Este é a Plaza do Ferro, que é outro local bonito da zona, que hai esta fonte de Eudoseira, na desamortización, e hai uns palacetes tamén dos Boán, que son daqueles que falamos antes, do San Germán de Pré ourensano, e logo a Rúa de Santo Domingo, que é onde está a casa da Marquesa da Atalaya Bermeja, que vamos a ver a continuación, seguramente, que é esta señora, da que era capelán. Esta señora é moi importante en Ourense porque antes da guerra facía veladas, era como unha señora francesa que recibía escritores, non? Risco era o seu mestre de ceremonias ali, non? Despois, na guerra, foi unha figura controvertida porque ofreceu unha recompensa por un fuxido que era Benigno Álvarez, un fundador do PC en Ourense, un veterinario de Maceda, que morreu na Serra de San Mamede, e polo tanto morreu escapando, pero non o matou nadie, polo tanto non houve, nadie cobrou a recompensa. E despois, na posguerra, foi unha señora que donou os terrenos para a parroquia de Fátima e do Colegio do Santo Ángel, que ocupan casi todo o barrio do Couto actualmente, non? Bueno, por certo, o título da Atalaya Bermeja foi comprado nos anos 20, porque había un mercado de ocasión de títulos nobiliarios.
Esta señora é filla dun emigrante, Ramón Santamarina, que foi a Argentina e se fixo rico carretando con mulas desde Buenos Aires a Tamil, e despois comprou a filla un título, que era un título que desaparecera durante a gloriosa, nos anos 60 do século XIX, e que fora rehabilitado por Afonso XIII, e que os vendía. Supoño que sería unha fonte de ingresos para a monarquía. E, bueno, este é o Hotel San Martín, este é a cidade na que nos nacemos, este é o Empire State do ourensano, e simboliza moi ben o que é o Ourense dos anos 60, que é o Ourense da Caixa de Aforros das máis ricas de España, dos emigrantes do Instituto Español de Emigración. En esta época, en Ourense, estaba o 55% da población activa, entre 18 e 65 anos, estaba emigrada. Que non sei se hai algún lugar no mundo cun récord semellante. E dai, pois, veu a potencia toda esta económica da Caixa de Aforros. A cidade foi gobernada por un biunvirato que era Ricardo Martín Esperanza, que era o alcalde e o presidente da Diputación, e Ricardo Alés Reilén, e Arrés Reilén, que era Antonio Alés Reilén, que era o presidente da Diputación e vicepresidente da Caixa de Aforros. Eu a Ricardo Martín Esperanza non o coñecín, despois protagonizou un escándalo de corrupción, que foi indultado por o rei Xoán Carlos, pero a Antonio Alés Reilén sí o coñecín porque había un concurso que se chamaba Niños Buenos Estudiantes, e entonces concederome, cando estaba na escola, un premio de 2.000 pesetas e unha comida nun restaurante de Ourense e unha recepción por parte de Antonio Alés Reilén no Pazo da Diputación Provincial, a mí e outros nenos que leváramos aquel premio, e ali fomos, e regalounos, fixeron un sentinazo, colleron todos os libros que lle sobraban na Diputación, e dernos, entón, por exemplo, a min, como regalo de Antonio Alés Reilén, pois deronme un clásico da literatura infanto-juvenil que se titulaba Cría y desarrollo de la raza rubia gallega en las granjas de la Diputación. E con esto deixo aquí, porque senón non acabamos máis, non? Bueno, moitísimas grazas por este percorrido por Ourense, pola anecdotario, pola historia, pola memoria e por todo o demais. Eu creo que foi magnífico. Non sei se ten sentido facer algunha pregunta neste momento, porque foi unha narrativa perfecta, con principio e con final. Entón, eu creo que o deixamos así xa, non? Porque ademais se nos fixo tarde. Moi ben. Bueno, antes de rematar, o primeiro que teño que facer é entregarche este agasallo do Aguillo de Santiago para que recordes esta conferencia aquí con nós. Bueno, antes de nada, comentarvos, porque igual moitas veces non contamos estas historias, é importante dicilo, non? A Federación de Ateneos de Galicia está formada polo Ateneo de Santiago, de Pontevedra, de Vigo, de Ferrol, de Ourense, de Moaña, de Marín, e agora estáse vendo ampliada polos Ateneos de Cangas e de Nigrán. É dicir, que xa somos unha federación de Ateneos bastante potente, non? Por lo tanto, como esta conferencia estaba dentro deste ciclo da Federación de Ateneos, pois quería que estedes ao tanto de por onde vai a Federación de Ateneos.